Vedes, non veo ensayar e non se notou nada. Tampouco veo Benito. Pois quedamos sin olivos. E Ya agora que? está, cambio de plans. E agora que plantamos no monte? A partir de ahora vamos a plantar erva. Erva para as vacas. No, Erva. erva. Para as... Pois unha cousa, mañá, se ven o que nos vai enseñar a plantar erva, que non se acerque Benito a Melendia. Well, I am sitting on top of the world. Yeah, rolling along. Yeah, rolling. Bueno, queda menos dun minuto e medio para que vos comuniquemos a todo o país a gran novidade que vai pasar, bueno, a gran noticia do Land Rover. Unha noticia que, por certo, sabe o público de Plató. Vos reaccionade como se nas soupérades. Vale, queda un minuto. Pasou unha cousa. Eva, ven aquí. Un aplauso para Eva Iglesias, por favor. Tú mira. Tú mira que guapos, que guapas vamos Eva e eu, vestidos e tal. Con elegancia. E encontrome a Roy Méndez vestido que parece que vai ir comprar o pan. Dou fe. E digo eu, por favor, cámbiate. Pero non te quero ver hasta que sallas. Correcto. Tú bicho. Sí, E? moi ben. A ver, no, en serio. Roy El falou... antes levaba unha camiseta e un pantalón vaquero. Correcto. Como se chama? Oversize. Oversize, total. Oversize. El falou con Noé, a nosa estilista, e lle dixo, tráeme un traxe para sorprender a Roberto. Pero vai de traxe. Puxo un traxe. Ei. De pantalón e chaqueta. 7, 6, Ai, para. 5, Estou moi nervioso. 4, 3, 2, 1... Roy Méndez! ¡Oh! Está guapo, joder. Vete para aquí. Está guapo. Ah, A ver, no. é máis é un pouco teu estilo, pero está ben. No, meu estilo no. Bueno, sí. Meu estilo no. Bueno, ti podrías levar este traxe. No, pero está chulo. Está chulo, mola. sí. Creo que a ocasión o merece. Veña, Póñome nun lateral polo tema de veña. xerarquía. Como ensayáramos? Eu aquí e Estaba vos ali, aquí, non? sí. No, se por xerarquía tens que salir do plató. Que perrucho. Vamos alá. Hoxe que día é de outubro, o 29. Está 8, non? Xa é o 30. Xa é 31. No, menor que ainda son as 12. É o 30. A 30 de outubro de 2025. Que pasado o meu cumple. Cando é o teu cumple? O 1. Bueno, esta hora non é importante. Bueno, perdón. Este programa estrenábase no ano 2009. 8, non? 9. No, 2009. Do que non sabes Setembro, non outubro do 2009. Outubro do 2009, hai 16 anos que se estrenaba Land Rover. Bien. Pois 16 anos máis tarde podemos anunciar que o Land Rover Tonight Show pasa a ser de luns a xoves ás 10 da noite. Está o lunes 10. Gracias. Escoitastes ben, a partir do día 10 luns, Land Rover de luns a xoves de 10 a 11 de noite. Ostras, deu un
dicir que queda o programa de hoxe, o dos xoves que ven, que será programa normal, o xoves que ven, de 10 a 12, e a partir do lunes 10, de lunes a xoves, de 10 da noite a 11. No. Unha hora. Po, Espectacular. de 10 a 11. Claro, de lunes a xoves, de 10 a 11. Pero entonces vamos no horario del hormiguero y la resistencia. La revuelta se chama. Perdón. É que eu quedei aí. É que non me acordo... Como era? La revuelta. La revuelta. Sí, imos nesa franja horaria. Vou che dicir unha cousa, Eva Iglesias e Roy Vente, Méndez. Martínez, sí. Nós non temos absolutamente nada que ver con el hormiguero ni con la revuelta. A partir de este lunes, día 10 de noviembre, el Land Rover, en vez de ser un día a la semana, es de lunes a jueves de 10 a 11. Vale. Como la revuelta y el hormiguero. Bueno, suerte, yo creo que... Bueno, a ver, no va. Con cómo trabajas tú, conociéndote de Saura, vamos, yo creo que irá bien. ¿Tú crees? Sí, yo creo que sí, hombre. Con igual son otro, pero contigo irá bien. Campeón, tú ya conoces el show. Sí, claro, claro. Land Rover, de lunes a jueves, como la revuelta y el... Eso es. Nada, pues bueno, gracias. Suerte y que vaya bien. ¿Pero quién es él? ¿De qué cadena? Qué cadena. Gracias a David Broncano por grabar este promo con nos y ahora la semana que viene grabaremos con Pablo Moto, ¿no? Qué bueno nos queda. Sí. Pues eso. Estás emocionado, ¿eh? Sí, muy emocionado. Ya está confirmado, ¿no? Emocionado. Estou emocionado por varias cousas. Unha, porque o programa leva 16 anos e 16 anos despois vamos poder medrar, porque ao final é medrar, poder estar todos os días de 10 a 11 e contra programas tan bons e con tanto talento como son El Hormiguero e La Revuelta, con tanto talento. Estou emocionado por facer eso. Estou emocionado porque todo o noso grandísimo equipo deste programa vai ter máis traballo e iso tamén a verdade que me gusta. E estou emocionado, e digo-lo completamente de corazón, porque todo isto é gracias ao inmenso cariño que nos tedes, os que estades aquí no plató, os que estades na casa, durante tantos anos tedes nos, non sei, sodes tan generosos con nós e como un, non sei, é difícil de escribir o que sentimos nós ao saber que vos estades aí, moi difícil de escribir, pero o único que podemos dicir, como diría Bustamante, é gracias. Gracias, moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. E aparte, bueno, tamén vai ser unha responsabilidade estar todos os días aí unha hora cada día. Ai. Pero teño unha idea moi boa para o último programa da semana que ven, que é o semanal. Bueno, non me das. A ver se vos gusta. Non lle dixen a naide ainda. Non sei nada. Claro. Digo despois da publi. Ven, vamos a Qué publicidade. manía de Ven, vamos a publicidade, hola. Vamos! Play me to the woman that's crying shame. So I've been crying.